Radio Burela, 107.7 FM. Boas tardes, benvidos a Xogo Bonito, tempo de deporte, aquí en Radio Burela, no 107.7 de FM. Saúdovos, como sempre, Ramón González, con Matías Nicieza no control de son, Fátima Ríos ao cargo das redes sociais, Manuel Gil gravando este programa para que o poidades ver tamén na canle de YouTube do Pescados Rubén. Duro test que agarda ao Pescados Rubén masculino na tarde do sábado. O equipo que adestra Juanma vai recibir en Vista Alegre ao terceiro clasificado da segunda división, o Mantequera, en un duelo pois que pode ser crucial para o cadro laranxa nesa loita polo playoff de ascenso á máxima categoría. Tamén ten un reto bastante complicado este fin de semana o conxunto feminino, que se vai desplazar neste caso a Cataluña para medirse ao Peñas Plugues Gironella, un equipo pois que non conoce a derrota no que vai de ano neste 2018. Imos entrar en materia, pero antes imos saudar aos nosos convidados de hoxe, como sempre. Boas tardes, Álex Pérez. Buenas tardes. Boa tarde, Ana Romero. Buenas tardes. Gardametas no programa de hoxe. Imos falar con eles pois deses dous partidos. Imos comezar polo equipo que xoga na casa, polo equipo masculino, por ese Pescados Rubén Uma Antequera que se disputa, pois, como sabedes, o sábado a partir das 6:30 en Vista Alegre. 5 puntos separan ao equipo laranxa, que é sexto na clasificación, ten 39 tantos, e ao cadro malagueño, pois que é segundo con 44. Polo tanto, pois o conxunto burelés ten unha boa oportunidade para achegarse a un rival directo na táboa e dar un paso adiante para asegurar pois a súa presencia no play-off. Pola súa banda, os visitantes pois queren reducir a diferencia que os separa do líder, o Valdepeñas, que actualmente pois é de 6 puntos. O duelo pois vai enfrontar a dúas xeiras opostas. Por un lado, pois o Pescados Rubén precisa gañar logo de 3 xornadas sin puntuar, algo que non sucedeu no que vai de tempada, mentres que o conxunto andaluz pois vén de sumar 3 victorias seguidas. Imos falar pois con Álex sobre este partido e lo primeiro, Álex, preguntarte como debe ser por tu salud, como estás? Bueno, se ha complicado un poquillo la lesión. Mañana tengo que ir al traumatólogo y ya buscaremos la mejor solución. Esperemos que sea lo antes posible. Uh -huh. Es una lesión que te ha apartado un mes, ¿no? De los terrenos de juego. Sí, prácticamente un mes ya. Es una molestias en las rodillas, digamos. Eso es. Uh -huh. Bueno, es el peor momento quizá para perderse partidos con este pequeño bache que vive el equipo, ¿no? Bueno, yo creo que una lesión siempre es un mal momento. Uh -huh. Al final lo que queremos es estar todos al 100% para ayudar al equipo. Eso, recuperarme cuanto antes y estar a disposición de Juanma. Uh -huh. Bueno, respecto al partido, el equipo necesita sumar, ¿no? Ya son 3 semanas sin hacerlo, urge. Sí, este partido para nosotros es vital porque hay que ser conscientes que ahora mismo hemos descuidado mucho la opción de ascender directamente, así que no podemos perder la oportunidad con un rival directo como Antequera. Así que tenemos que sacar los 3 puntos como sea. Uh -huh. Además, muchos equipos bueno, que pueden disputar el playoff, además en línea ascendente, ¿no? Hay, los equipos de atrás vienen, bueno, pues, pisando fuerte últimamente. Sí, yo creo que es la dinámica de este año la liga en segunda, como te descuides un poco, enseguida los de atrás te están apretando. Por eso te digo, ahora nos saca Antequera 5 puntos que tenemos que sacarle los 3 como sea, seguir peleando por ellos, por intentar quedar lo mejor posible en la clasificación de cara al playoff, que yo creo que es ahora mismo lo más lógico pensar en ello. Y ya está, es que un partido muy importante. Además de los puntos que hay en juego y de esa competitividad que hay por el playoff, imagino que importante también a nivel anímico, ¿no? El equipo, ¿cómo se encuentra? ¿Cómo ha entrenado esta semana? El equipo siempre entrenamos bien, intentando cada uno dar el 100% de sí mismo. Es cierto que estas 3 semanas no hemos llegado a ser lo que hemos sido desde el principio de temporada y pues con ganas de que llegue el partido para cambiar la dinámica y seguir peleando por el objetivo. Uh -huh. Uno quizá de las deudas pendientes, digamos, o de las materias a aprobar del equipo, quizá el comportamiento como local. No se han escapado demasiados puntos de Vista Alegre, quedan ya pocos partidos en casa que supongo que son finales y hay que ganarlos como sea. Sí, tanto en casa como fuera, cualquier partido que nos queda tenemos que afrontarlo, como has dicho, como una final. Y sobre todo en casa sí que tenemos que, lo que nos ha costado a lo largo de la temporada, dar ese pasito adelante, ser más fuertes y que les cueste más a los rivales sacar puntos de casa. Bueno, respecto al rival, creo que fue un 5-3 en el partido de ida. ¿Cómo fue ese partido? Pues fue un poco descontrolado, un correcalles, que es a lo que están acostumbrados ellos a jugar, y la verdad es que en ese sentido nos fueron bastante superiores. Es cierto que estuvimos hasta el final aún así con opciones, pero bueno, con el portero del jugador al final el resultado fue más abultado. Y es lo que tenemos que evitar este partido. Ellos llevan ya mucho tiempo con el mismo entrenador, con Moli, un pouco porque se caracteriza, aparte de por esa, bueno, porque se mueven bien en el correcalles, como tú dices, ¿qué otras características tienen? Pues eso, sobre todo en las contras, en el descontrol, lo hacen muy bien, son muy buenos en ello. Luego, pues también en la estrategia hay que tener bastante cuidado porque trabajan mucho. Y bueno, también tienen individualidades que tenemos que tener bastante cuidado y bueno, nosotros preocuparnos por nosotros mismos, que ahora mismo es el principal problema, y ya está. Hablabas de esas individualidades, llama la atención sobre todo dos jugadores que han marcado muchísimos goles esta temporada, ¿no? Uno es Miguel Fernández, otro Miguel Conde, que están ahí entre los aspirantes a Pichichi de la Liga. ¿Qué aspectos dominan estos jugadores? Pues es que al final, cuando marcas tantos goles, pues lo hacen bien en ataque, también el conjunto del equipo es estar en el sitio y bueno, pues controlarlos lo mejor posible. Bueno, importante, siempre se dice, es un tópico, pero importante la energía que os pueda dar la afición en un momento como este, ¿no? Sí, al final es muy importante que la afición esté con el equipo, nos sintamos arropados y esperemos que el sábado pues sea una muestra de ello. Quería preguntarte por un último apartado, no relacionado, digamos, con la marcha del equipo, con la liga, por esa internacionalidad de Nito, sub-19. Bueno, ¿qué te parece? Además, un jugador como tú que has sido internacional en categorías inferiores, ¿no? Sí, la verdad es que Nito es muy buen jugador, muy joven, tiene todavía mucho por delante y la verdad es que si trabaja, sigue así como está hasta ahora, entrenando con nosotros, yo creo que en un medio plazo puede estar perfectamente en el primer equipo. ¿Cuáles son un poco las cualidades que le ves? Bueno, aparte tiene buen manejo con el balón, controla bien, atrás la verdad es que está haciéndolo bastante bien, ordenado. Bueno, la verdad es que estamos muy contentos con él. Ya si hablase un poquito más sería maravilloso. Bueno, está en la edad de momento de ser reservado. Bueno, cuando quiere. Ya se irá soltando. Bueno, Alex, muchas gracias por estar con nosotros. Nada, vosotros. Mucha suerte con ese percance en forma de lesión, que sea lo menos, Muchas gracias. lo menos posible y que pronto te veamos en la portería de Burela. Pois en relación co que falábamos con Alex, resaltar pois que Nito participou pois nos dous partidos da selección española sub-19 en Eslovaquia sabedes que está concentrado alá. No primeiro partido, de feito, anotou un dos tantos que do equipo que adestra Federico Vidal no primeiro amigable contra o combinado eslovaco, ao que derrotou por 2-8. Imos xa a falar do partido do equipo feminino, dese Peña Esplugues Gironella Pescados Rubén. Neste caso dispútase tamén o sábado, pero ás 4 da tarde. Bueno, despois dese vibrante partido contra o Atlético, pois que rematou con un empate, pois o cadro que preparan Julia máis Lucas pois necesita gañar para apurar esas opcións de sumar un novo título de liga. Os catro primeiros clasificados pois están separados por únicamente 3 puntos nesta máxima categoría, 45 ten a Universidade de Alicante, 44 o Futsi, 43 o Yimbé Roldán e 42 o Burela. Non semella doado pois o cadro catalán como rival, polo que comentábamos ao inicio na introducción, pois está en plena forma. Son 7 xornadas en perder, 5 victorias e 2 empates. A súa última derrota foi contra o Ourense en Vialia e foi o 16, perdón, de decembro. E as burelesas pois tamén destacar que afrontarán o encontro pois cunha nova incorporación, que é o segundo reforzo. en inverno despois de Cami, que trátase da internacional lusa Jenny Santos, que procede do Pescara italiano e que foi presentada onte polo club. Vai lucir o número 9. Bueno, Ana, hablando de Jenny, antes llegó Cami. Tal y como está la liga, cualquier ayuda es poca, como suele decirse, ¿no? Sí, ya hemos visto que la liga está muy loca, ¿no? Hay 5 equipos con opciones de llevársela y cuanto más refuerzos, pues más ayudas tendremos para poder llegar al primer puesto. Parece que está todos los equipos echando el resto, no solo en la pista, sino también fuera. Hablo, por ejemplo, de Vanessa Pereira, que acaba de fichar por el Roldán, una de las consideradas quizá la mejor jugadora del mundo, una de las mejores. Todos los equipos os estáis reforzando. El Atlético de Madrid, bueno, vuelve Ariane después de la lesión que tuvo larga. Por vuestra parte, dos fichajes. Sí, quizás viendo cómo transcurren los partidos, cómo está la liga de emocionante, ¿no? Todos los equipos quieren dar lo máximo e intentarlo para poder optar al título. Y la verdad es que si tienen la oportunidad, pues no la van a dejar perder. Y nosotras, como dices tú, tenemos dos fichajes bastante, yo creo que importantes, que van a dar bastante rendimiento y puede ser que nos venga muy bien para conseguirlo. Uh -huh. ¿Sentís que es un año único quizá en la primera división? Por cómo se están dando la liga. Sí, la verdad es que nunca ha habido tanta igualdad. Siempre ha sido más Burela Futsi, algún equipo así como Alcorcón, Universidad de Alicante también ha estado ahí, pero no tan cerca como este año. Y la verdad es que cada partido, pues, es un reto, porque pierdes uno y ya te descuelgas de los 4 primeros, así que es como una final. Uh -huh. Bueno, sobre el partido contra el Esplugues, imagino que el encuentro ante el Atlético os deja un poco sabor agridulce por cómo se desarrolló, ¿no? Primero ganando vosotros, después sí es cierto que salváis un punto en el último segundo, en el último suspiro. Sí, la verdad es que fue una lástima porque la primera parte fue tan buena, la segunda tuvimos algunos errores, pero bueno, al final, como tú dices, el partido estaba casi perdido y tuvimos un punto que supo a gloria. Y supongo que también la lectura de ese partido la haréis en función de lo que consigáis también en Cataluña, ¿no? Si conseguís una victoria, pues será todavía más positivo ese punto. Claro que sí, porque si no eran 3 para ellas y para nosotras ninguno. Entonces ahora nos queda ganar y sumar, que es lo importante. Uh -huh. Bueno, el rival, ¿cómo fue en la primera vuelta? ¿Cómo viste ese partido? El equipo ha evolucionado mucho desde la primera vuelta ahora. Uh -huh. El partido fue un correcalles también, creo que al final quedamos 5-4, muchos goles, también fallos defensivos nuestros, y el equipo ha mejorado en eso y yo creo que si sabemos suplir esas cositas, el partido podrá ir hacia arriba. ¿En qué os han hecho hincapié tanto Julio como Lucas esta semana sobre el rival? Pues que juegan muy bien, mueven muy bien el balón. Es un equipo que lleva bastante tiempo ahí en primera división, con mucha experiencia, jugadoras que están bastante tiempo ahí, como te decía, y también juventud que dan esa chispa, entonces tenemos que tener cabeza y mirarnos a nosotras mismas y ser capaces de ponernos por delante. Por hablar de esas jugadoras a las que citabas, dos nombres internacionales, Nerea Vilalta en la portería y Berta Velasco. Sí, Berta es una jugadora con muchísima experiencia, es muy rápida, tiene un 1 contra 1 bastante importante y tenemos que estar pendiente de ella porque en cualquier momento puede sorprenderte. Y la portera estaba antes en el Rubí, que también tiene experiencia en primera división y también lo va a hacer muy bien seguro. Otra jugadora, hablábamos antes fuera de micro, a mí personalmente me llamó mucho la atención hace un par de temporadas en Vista Alegre, Estela, una chica que creo que por entonces tenía 16 años, no quiero equivocarme de decir un dato erróneo, pero más o menos 16 años, y jugó con una personalidad tremenda, ¿no? ¿La conoces? ¿Qué referencias tienes? Sí, el año pasado fue al Alcorcón y este año volvió a Gironella. Es muy joven para el potencial que tiene y si sigue trabajando así llegará muy lejos. Tenemos que también, como te decía, estar pendiente de ella, de no tener errores y tener Positividad. <laughs> Bueno, y otra vez toca un viaje largo, ¿no? Sí. Unos 1000 y pico kilómetros. Sí, bueno, es lo que toca. <laughs> No queda otra, ¿no? ¿Cuándo salís? ¿Cómo es el programa, digamos? Pues salimos a las 10, viajamos durante toda la noche y llegaremos para desayunar sobre las 9:30, 10. Desayunaremos y después entrenaremos y ya descansaremos por la tarde, un paseíto y al día siguiente la batalla. ¿Cómo se debatan tantas horas en el autobús? Bueno, en este caso podéis dormir si sois Sí, capaces. pues tenemos la ventaja de que lo hacemos por la noche. La verdad es que tenemos suerte porque otros equipos lo hacen por el día y 10 horas en un autobús al final cansa, porque por mucho que veas películas, por mucho que juegues, que estudies, pesan las horas. Entonces, pues tenemos esa ventaja que viajamos por la noche. Está claro que no duermes igual que en tu cama, pero bueno, se puede llevar. Bueno, Ana, pues que sea lo más leve posible ese desplazamiento y que vengáis con los 3 puntos. Muchísimas gracias. Bueno, pois imos seguir falando de fútbol sala e imos falar agora dos horarios de base do Pescados Rubén para o próximo fin de semana. Hai 6 partidos en Burela. O sábado, na xornada do sábado, vai abrir fogo Infantil B, que se vai medir ao Ribadeo ás 11. Unha hora máis tarde vai ser a quenda do Alevín B, que se enfrontará pois ao mesmo rival. Sobre a 1 da tarde comenzará o duelo do Benxamín B, tamén contra o cadro ribadense. Estes 3 partidos pois van ser en Vista Alegre. Xa na xornada do domingo, o pre-Benxamín recibe ao Xove, será ás 10:30 en Vista Alegre, e xusto despois, ás 12, arrincará pois un duelo moi importante para o xuvenil de División de Honra, que tentará sumar os 3 puntos ante o Bueu para seguir na loita polo título de Liga. Xa pola tarde, esta vez no Monte Castelo, desde as 7:30, derbi entre o Pescados Rubén A e o Castrelo Fútbol Sala na categoría Benxamín, entre os dous equipos bureleses. Tamén esta xornada pois, xoga o filial masculino do Pescados Rubén, onde sempre Xove vai recibir ao Valladolid, vai ser o sábado ás 4:15 no Municipal de Xove. O equipo de Javier Pardeiro pois quere acabar con unha racha de 4 derrotas seguidas, aínda que bueno, non parece o rival máis doado para frear ese bache, digamos, porque pois sigue enfrentándose o equipo xovense a rivais da zona alta, despois de competir contra o Guardo, que era o terceiro clasificado da segunda B, e despois de medirse ao Zamora, o líder, os mariñaos pois van recibir a Uma Valladolid, o quinto clasificado da táboa, con 29 puntos. Imos falar agora de baloncesto, antes de rematar o programa con fútbol. Imos repasar os resultados do Club Baloncesto Burela na pasada fin de semana e tamén os partidos que van disputar nesta que vén. Comezamos polo cadete masculino, que está pois, nun momento de forma moi doce. O Academia Mariña derrotou ao MGR de Sarria por 96-55, completa un mes fantástico con 4 victorias neses mesmos encontros. O vindeiro reto dos cadetes vai ser o domingo no Monte Castelo ás 5:30 contra o outro equipo sarriao da categoría, o Oral Design. En infantil feminino, 11ª victoria seguida do líder da segunda autonómica, o Burela 0-4, que derrotou ao Franciscanos por 30-81, e o 0-5 tamén gañou nun emocionante final, neste caso ao MGR de Sarria por un punto, e sumou o seu sexto triunfo do curso. Nesta fin de semana as infantís de último ano xogan en Burela, será o domingo ás 7 da tarde en Vista Alegre contra o Estudiantes de Lugo. En preinfantil masculino, o equipo burelés volveu de Vilagarcía cunha victoria ante o Giraldo, 68-79. Mini básquet, pois sigue a boa marcha, está intratable o equipo feminino, 11 victorias en 11 encontros. A súa última víctima foi o Franciscanos por 24-61. O Alas de Mariposa, este mesmo equipo de minibásquet feminino, recibe o domingo desde as 4 da tarde no Vista Alegre aos Saneamientos Sarria. En minibásquet masculino, o Asociación Esperanza rematou a competición encaixando pois a primeira derrota da tempada na pista do Ribadeo 06, e vai ter que esperar na última xornada a ver o que fai este último equipo para saber se acaba na primeira posición. Por último, en preminibásquet, vitoria para os rapaces, o Camiña ao Son na pista do Maristas e derrota para as rapazas, o Afán fronte ao Sarria. Imos acabar o programa falando de fútbol, recordándovos os horarios do vindeiro fin de semana. A Sociedade Deportiva Burela de Segunda Autonómica xoga na casa contra o Meira, será o domingo ás 4:30 na Marosa. Tamén hai partidos de previa de Copa, o do Porto de Burela Cadete, que recibe o Foz o sábado ás 11, e o do Alevín, que recibe ao Vilalbés A o domingo ás 11:45, e hai dous partidos de promoción de Liga Provincial, da segunda fase provincial en fútbol 8, o do Benxamín e o do pre-Benxamín. O Benxamín recibe ao Sagrado Corazón, vaino facer o domingo á 1 no sintético, e o pre-Benxamín vai recibir ao Racing Vilalbés A. Vai ser o domingo ás 10:45 tamén no sintético da Marosa. Sobre este último partido do pre-Benxamín A, falábamos co seu adestrador, con Félix Martins. Recordade que este equipo foi campeón de Liga e, bueno, pois de momento está líder no seu grupo da segunda fase. Isto é o que nos contaba Félix Martins sobre a temporada do pre-Benxamín burelés. Félix, boas tardes, benvido a Xogo Bonito. Bos días. Bueno, campións de Liga no Grupo Norte, moi boa temporada, ahora estades coa segunda fase. Imagino que, bueno, unha temporada soñada, non? Sí, bueno, non soñada nada, xa o ano pasado xa co grupo que tiña, mas depois había chavales que estaban na outra categoría, claro, e ao baixar, que quedaron da súa idade, reforzouse moito o equipo. Entonces notouse que xa viñan os que baixaron, que xa estaban traballados, e nada, acompañado por o grupo bon que teño, a expectativa era esa, de momento vamos na expectativa que pensábamos que iba a ter este equipo. Cantos anos levades gañando a Liga no Grupo Norte, o pre-Benxamín do Burela? Ah, xa leva uns 2, 3 anos, porque claro, sempre van coincidindo chavales que empezan desde biberón xa moi antes de ter a idade, entonces claro, estar tanto tempo en biberón, van collendo conceptos, despois claro, van subindo, e claro, aínda lles queda o pre-Benjamín, o B, despois van po A, e xa bastante máis rodados, entonces claro, eso nótase moito. Uh -huh. Bueno, biberón primeiro, pre-Benxamín son as primeiras categorías na que os nenos compiten. Sí. A primeira toma de contacto un pouco coa competición, que lles intentas inculcar a todos os niveles, tanto deportivo como no personal? Deportivo, a ser compañeiros, o tema máis técnico, despois que se desenvolva no campo, saberse mover, non moverse para dar apoio, senón moita máis cousa, no demás é coordinación técnica, outra cousa, a esas idades non busco máis, que sepan mover, dar un pase, iso, pa min eso xa é suficiente, si van pillando eso, porque date conta que despois a chegar hasta infantiles teñen moito aínda que traballar, entonces si vas metendo moitas cousas xa de principio, claro, os entrenamentos xa non son tan divertidos, porque claro, e son nenos, teñen que divertirse, pasalo ben. Despois do tema, a compañerismo, saber estar un grupo, e despois do resto, non veixo a esas edades máis cousas. Uh -huh. Sobre todo eso, no apartado deportivo, sobre todo técnicamente, non? Que vayan collendo os fundamentos do fútbol. Sí. Eso pa min é o principal, pa esas idades. Uh -huh. Bueno, que define a este grupo que adestras, que quedou campeón de Liga? O grupo que teño este ano, eu pa min, é verdad que conocíaos de estar o ano pasado a maioría no A, e despois outros que viñeron de Biberón, bah, xa é un grupo que conocía bastante ben, e sabía que este ano iban a aportar moito porque gústalles, compiten ben, entonces son a maioría técnicamente son pa edad que teñen son bons. Entonces eso, pa min a expectativa vai ben. E pa min va a ser peor non quedar clasificado, porque con este equipo penso que son con bastante que lles gusta. E os objetivo eso nótase moito na hora de entrenar. Van a entrenar todos, e iso tamén é unha pieza fundamental, que aunque non esteas moito tempo exixíndolle eso o apartado táctico, na hora de moverse no campo, eso, claro, e entrenar sempre lles queda, e despois hai nos que son futboleros de calle, hai nos que son máis ou menos máis inteligentes, vai, pero claro, eso todo uníndose todo fai que sea un bon equipo, é un bon equipo. Uh -huh. Bueno, despois do Grupo Norte, como afrontades esta segunda fase? Cal é un poquiño o objetivo que vos marcades? O objetivo que nos marcamos nesta fase é divertirse, chegar o máis lonxe posible, porque é unha experiencia nova para todos. Despois, claro, van subindo de categorías, no, as categorías van pasando e non sempre vas pasar de grupo ou non sempre vas estar nos primeiros postos, que vayan tamén sabendo que é ganar e perder, que non vai ser sempre ganar. Uh -huh. De momento vades líderes de grupo nun equipo que además está o Lugo, non? Que supoño que Sí. para os rapaces é unha ilusión competir contra eles, non? Sí. Xa, no, este grupo, cada partido para eles é como se fora unha final. Entonces, claro, eso que nótase moito por eso a maioría dos partidos ganamos sempre con bastantes goles, porque eles compiten, de momento compiten contra todos como si é no primeiro grupo contra o segundo, que poden ter un día malo, sí, porque tamén pasa en fútbol máis de máis idade, pero despois do resto compiten sempre contra todos os equipos. Eles, para eles é como se fora unha final, non miran nin o Lugo, bueno, claro, contra o Lugo sempre é unha máis emocionante xogar, pero despois pa eles van a todos os partidos con as mismas ganas. Pásano ben xogando. Sí. Bueno, victoria a pasada semana por 1-9, non? No campo da Residencia. Sí, na campo da sí. Como foi ese encontro? Bueno, foi un encontro que xogaron ben, que claro, nós a primeira fase xogamos e acabamos moi cedo, despois tuvemos un mes, casi un mes e medio parados, entre que acababa outra fase que é a na que estamos agora, o outro grupo, para facer o grupo, claro. E iso tamén o parón entrena, sí, pero xa non é o mismo xogar todo o fin de semana, entrenábamos despois, claro, pasaba moito tempo, pero bueno, despois o primer partido que xogamos, que foi contra o Villalbés, costoulles un pouco máis, pero despois, ben. Despois o outro día en Lugo xa o encontro xa foi ben, xogaron ben, divertíronse, facía frío, igual, chovía, pero bueno, ben. Disfrutaron. Eso é do que se trata. Como debe ser. E o próximo rival o Vilalbés A, non? O Vilalbés A, sí. Este domingo ás 10:45 no sintético. Sí, aquí na Marosa, sí. Xa o conocedes da primeira fase, non? Da primeira fase, entonces, bueno, é un equipo que o Vilalbés sempre ten bo, empezan así, pero bueno, na segunda volta sempre é un equipo duro. Sí. Non é que teña tantas individualidades como teño eu o meu equipo, pero eles é un bon grupo, eh. Sempre se nota que están ben traballados, ben colocados, tal, sí. Uh -huh. Bueno, Félix, pois moitas gracias por atendernos en Xogo Bonito, moita sorte a seguir traballando con eses pequenos. Vale, moitas gracias. Pois despois de falar no programa de hoxe de fútbol sala, de baloncesto e máis de fútbol, damos por concluído esta edición de Xogo Bonito. Como sempre, moitas gracias por estar aí, por atendernos. Pregámosvos que non cambiades de dial. Agora ven Pepe Peinoco Parolando. Hoxe, relacionado pois co Día da Muller, van falar de mulleres que fan traballos que tradicionalmente pois se reservan aos homes. Máis nada, pola nosa banda, esperámosvos aquí o luns no mesmo día, á mesma hora, ás 8 da tarde, en 107.7, máis deporte, máis xogo bonito. Ata daquela. Radio Burela, 107.7 FM.